A Praza Maior e as rúas que confluen nelas son lugares de obrigada visita para os turistas e zona habitual de lecer para os ourensans. Pero como é traballar e vivir aquí? Hoxe imos descubrilo. Emilio, dende cando tes este bar? Pois o bar este abrimos no 82. Bueno, xa son uns cantos anos. Pois sí, máis ou menos sobre 32. Pero de todos os xeitos, o local onde está ten moitísimos máis anos. Parece ser que é do siglo XV. E como te fixeches con este local? Pois este local, resulta que en ano no 81 ou así, eu estaba traballando en Vigo. Un fin de semana que viñamos aquí a Ourense, un primo meu e eu, pois encontramos un amigo en común que era ali de, bueno, estuvera ali no pueblo. Entonces nos dixo que tiña aquí un local que quería abrir un bar e tal. E viñemos a ver o local. De tal maneira que, sí, o local era moi bonito, nos gustou moito e decidimos abrir un bar. Isto foi no ano no 82, en maio do 82. E hasta ahora. Isto que función tiña este local? O local daquela era a carbonera do edificio. Que acondicionalo ainda vos costou bastante, non? Bastante porque había moita humedad, estaba moi deteriorado toda a pedra, hubo que cintar todo bien, bueno, traballo hubo moito. Pero que o local data do siglo XV, según os expertos. Eu creo que hai moita xente que mellor realmente non coñece a zona esta do bar, porque moitos quedarán na terraza, na Praza Maior, non? Eso é verdad, porque claro, isto está moi escondido. Entonces a xente, pois a veces ven, hai xente que leva vindo aquí ao Druida pois anos, que de vez en cuando ven á terraza e non saben nin que existe o bar. Existe, danse conta cando baixan ao baño e son curiosos e baixan un poquinho máis e ven o que hai aquí. Por iso non, claro que hai xente que despois de 32 anos que ainda saben que non existe o Druida. Sobre todo a xente que ven os turistas que veñen a Ourense, pois a veces chegan, temos un letreiro arriba onde hai fotos do que está aquí abaixo. Entonces, claro, a curiosidade pois veñen miralo. Mira, contame, e tes moitos clientes habituais? Hai moita xente que ven de sempre? Sí, hai clientes, teño clientes de toda a vida. Levo clientes que levan aquí vindo 32 anos. Non o mellor ca subida que viñan antes, porque agora teñen casados, están casados, teñen fillos e tal, pero vamos, sí, siguen vindo desde que se abriu, vale. É un lugar tranquilo, onde a xente ven, está a gusto, un lugar emblemático xa hoxe en día en Ourense, porque xa levamos 32 anos abertos.